Cales son os orzamentos de Galicia para o ano 2013? 4.000 millóns de euros. 1 millón de euros. 20.000 millóns. 4 millóns. Pois 17 millóns. 100 millones. Ben pouco. 3 millóns. Seguro que menos que o ano pasado. 20 millóns de euros. 300 millóns. Non sei, 300.000 euros. 15 millóns. 15 millóns de euros. Sí. De que lado a que lado vai a franxa da bandeira galega? Da parte superior esquerda á dereita. Da esquerda a dereita. De izquierda a derecha. Empeza pola dereita e termina pola esquerda, pode ser? De izquierda a derecha. Superior izquierdo ou... A franxa vai de esquerda a dereita baixando. De izquierda arriba, abajo derecha. Esquerda a dereita. De derecha a izquierda. Así, o sea, de izquierda... Cantas cruces hai no escudo galego? 7. Cruces. Unha cruz. Sí, yo creo que sí. 7. 7, se non me equivoco. Espera. Cruces, sí, 7. 4. 7. 3. Dúas, unha arriba e outra... Cales eran as provincias do Reino de Galicia? Non teño ni idea. Ferrol... Santiago, Orense, Vigo. Va, aí vou na cagar, Santiago de Compostela. No sé. Coruña, Pontevedra. Pois as que temos agora, estaba Mondoñedo, Ferrol... Como é a segunda estrofa do himno galego? Que din as altas copas de escuro arume arpado, co seu ben acompasado monótono fungar. Fogar de breo, no? Que din as blancas costas do... Altas cumes dos... Que din as altas copas. Yo solo me sé que dino rumorosos y ya no me sé más. Monótono fungar. Aplauso, por favor. Eu falando galego toda a vida e non me sei no galego. En que ano se aprobou o Estatuto de Galicia? No ano 1976. 78. 76. 1945. 1859. Sei que anda polos 80. 81. 1994. 1981. En el 47. 864. Quen foi o primeiro presidente da Xunta? Manuel Fraga Iribarne. Beiras. Praga, non sei. Que va, el Fraga non puede ser, amigo. Fraga, no. Da Xunta de Galicia. Non foi Fraga? Fraga. Manuel Fraga Iribarne. Sería Fraga, que es eterno, pero no. Cales foron os séculos escuros? 17. O a dictadura, ¿no? 16, 17, 18. 17, 18. 15, 16, 17. Del 16 al 18. 7, 8 y 9. Nome dos tres aeroportos galegos. Lavacolla, Peinador, Alvedro. O nome. Hai 3. Tienes que dicir o nome, non me vale Vigo, Santiago e Coruña. Os nomes, no. Peinador, lavacolla, sei que ainda segue, que non... Sí, solo he ido a 2, yo no sé ni que había 3. Lavacolla, Peinador, Albedro. Non me acordo ahora mismo. Cal é o pico máis alto de Galicia? É que non teño nin idea. Manzaneda. Voy a dicir Manzaneda. Donde se va a esquiar, es que estoy en blanco ahora. Bueno, vamos a tirar para casa. O de Santa Tecla, pero no. Estou por dicir cabeza de Manzaneda, pero aposto a que non é. No lo sé. Penatrevinca. A gran vencedora deste concurso Sabes máis ca unidade privada é a Facultade de Bioloxía. Algo que dicir? Que tiña que dicir que non, que pillaras a outro, me parece, porque...